Como vos dixen antes, don Olimpio, que xa viña de atrás, de Tui, pero centrouse moito no Villar Paramá, na súa tarefa no teatro, e seguiuna con moita intensidade, xunto con outros traballos, pero esencialmente co teatro, no Colexio de Figueroa. Ali, en colaboración con profesores e con profesoras, representáronse obras da súa autoría e tamén circularon polo noso Concello e por outros. Tamén se realizaron outra serie de traballos. E agora, precisamente, nesa irmandade do Villar Paramá, na vida de don Olimpio, pois tamén a participación do CEIP de Figueiroa. Decidimos facer unha adaptación do conto A Galiña Azul. Esta obra de Carlos Casares representa unha situación que aínda está moi vixente hoxe en día. O medo e o rexeitamento cara ás diferenzas. Pero tamén nos dá esperanza de que ante as injustizas debe prevalecer a razón. As galiñas azuis son necesarias nun mundo de cores. Comezamos. No noso pobo hai un neno chamado Lorenzo. Lorenzo ten unha galiña azul con 5 plumas vermellas na ala dereita. É unha galiña moi bonita e moi rara. Pon ovos de cores e ademais non di cacaracá como as outras galiñas, senón que di cocorocó. E isto ten moi preocupadas as autoridades. Chegoulle un oficio a Lorenzo pedíndole que lle entregara a galiña polas boas. Lorenzo negouse, porque ainda que lle din que só para que a vexa o veterinario, o certo é que, segundo dixo o señor Casimiro, o porteiro do concello, a galiña van a matar. Para a televisión e para os periódicos que non se pode tener a resistencia dunha galiña azul que pon ovos de cores e di cocorocó en vez de cacaracá. Non é unha galiña como é debido. Non é unha galiña como é debido. Ten vostede razón, señor alcalde. O caso é que o pobo anda todo alborotado. E o pobre Lorenzo non levanta a cabeza. Antes paseaba todo contento coa súa galiña pola rúa e agora está na casa. Algúns din que ten a galiña disfrazada de branco para que non lle coñezan, pero de certo pouco se sabe. O que sí é que os veciños estamos de parte de Lorenzo e da galiña.
galiña azul, de parte de Manolito Listón. Facía moito sol e podía ser un día veleiro se non fora pola pena que tiñan os veciños. A xente congregouse diante da casa de Lorenzo. Pintándoles de vermello 5 plumas da ala dereita e despois soltadas arredor da galiña azul de Lorenzo. Cando chegaron os gardas, atoparon tanta galiña igual que non sabían cal era de Lorenzo. Só un pequeno despiste. Foi Leoncio, que se trabucou e apareceu unha galiña pintada de vermello. Cando lla viron os gardas, querían que a matar. Escapou coa galiña debaixo do brazo e berrando: "Para gustos, fixemos as cores!" Que as galiñas han de perder a tintura e que entón xa se verá. Pero polo de agora vai moita calor e hai verán inteiro por diante. De momento, Lorenzo anda amestrando a galiña para que, por lo menos en público, aprenda a dicir cacaracá en vez de cocorocó. Claro que a xente do pobo ten unha contrasinal para coñecer a verdadeira galiña azul. E como os veciños estamos tan contentos, decidimos facer unha foliada. Ollo, que os gardas tamén se apuntaron.